A Deputación da Coruña financia a actividade do Clúster Audiovisual Galego. Con isto preténdese consolidar a provincia como referente internacional no sector. Novo impulso da Deputación da Coruña audiovisual da provincia. O ente presidido por Valentín González Formoso financiará con 244.647 euros a actividade do Clúster Audiovisual Galego para consolidar a Galicia e a provincia como referencia nacional e internacional no sector. O convenio de colaboración entre ambas entidades foi firmado por González Formoso e o presidente do clúster, Alfonso Blanco. Formoso destacou que o audiovisual está en constante crecemento en Galicia e que se trata dun sector estratégico, especialmente na provincia. Daí o firme apoio da institución provincial, que ten o seu maior fito no proxecto Coruña Estudo Inmersivo. O acordo entre a Deputación e o clúster establece un financiamento do 89% do custo de actividades que desenvolva a entidade empresarial, da que forman parte medio centenar de compañías dende o 1 de xuño deste ano ata o 31 de marzo do 2025. A colaboración xurde como un xeito de mobilizar recursos de forma conxunta para levar a cabo iniciativas que contribúan a impulsar o audiovisual galego nun momento crucial para a adaptación e a competitividade das empresas do sector, con accións que favorezan a innovación, o acceso á mellor tecnoloxía posible e a captación de talento. A Deputación reafirma así o seu compromiso co audiovisual coruñés e de Galicia, xa que está a construir na cidade das TIC da Coruña o maior plató virtual de España dentro do proxecto Coruña Estudo Inmersivo, ao que a institución provincial destina un total de 9 millóns de euros.